Ben, entón, isto é o primeiro que quero decir, que este vanguardista, por exemplo, estivo sempre, como Luiseane, en todas as vanguardas, en todas as loitas pola liberdade, e el foi o que permitiu, por exemplo, en Edicións do Castro, a entrada e a saída ao mundo da palabra feminista das mulleres. Cando outros editores, outros grupos empresariais non quixeron publicar o pensamento feminista, aí estivo Isaac publicando A muller en Galicia de María Xosé Queizán, Cartas a Rosalía de Teresa Barro ou Mulleres e Independencia, da que son eu autora. Iso é algo que lle temos que agradecer, porque hoxe moita xente se suma ao carro, está de moda, pero quen rompeu valentemente nesta línea? Pois el sempre estivo aí, e estivo, polo tanto, nesa aposta feminista, aí estivo. E isto é algo que lle temos que agradecer. Moitos máis libros, pero, bueno, dicen estes, ou, por exemplo, As mulleres na agricultura, están aí, no catálogo. Ben, logo está a memoria, por suposto, as persoas que é fillo do seu pai, un fillo leal, intelixente, amoroso, que guardou a memoria, pero que nunca practicou o odio nin a vinganza. Esta lección é unha lección enorme para continuar, para seguir hoxe. Eu, que tamén son de familia represaliada, en isto concordei totalmente con el, e aí estivo tamén para abrirnos a editorial, a publicación de libros sobre persoas represaliadas e sobre recuperación de memoria toda que fose. Carballo Calero, por exemplo, aí acolleu. Moitos máis, aí están. Entón, o home da memoria. Logo, o artista, porque todo é importante nel. Isaac é un xenio. É un xenio, entón, todo o que fai no ben. Podemos discrepar en puntos, pero toda a súa obra ten un enorme sentido. E a arte, a pintura, eu dóome realmente de que non pintase máis, que abandonase a pintura. Nos meus libros eu sempre busquei os seus cadros para ilustralos. E como eu lle decía, nas dedicatorias a Isaac, en homenaxe, eso para min era o mellor do libro. Esas portadas nas que estaban os seus cadros, con unas mulleres impresionantes. E os ollos de Isaac, os seus ollos de Mimina facendo as alfaias de Sargadelos, os ollos dos seus cadros. Aí podemos ver todo. E, ben, xa se aludiu a ese empresario integral que fai unha obra para o que importa. Ben, ese home que ergue monumentos da memoria, ese monumento fermosísimo de arte comprometida e renovadora, integral, que hai na Coruña, pois no Campo da Rata, onde mataban e fusilaban os fascistas. En Lugo, agardamos, el diseñou para a asociación que preside Claudio Rodríguez Fer, a Asociación para a Dignificación das Vítimas do Fascismo, deseñounos unha muralla cunas fiestras. Queremos que estea esta arte da memoria en Lugo, e por iso loitaremos. E xa, para rematar, quero ler un texto que escribín xa hai tempo a el dedicado e que resume, eu creo, o que moitas cousas que hai en Isaac. El é o home dos ollos amorosos, é o home da memoria amorosa. A Mimina e Isaac, o home da memoria amorosa. Nacera con ollos amorosos para mirar o mundo e as mulleres da Rúa das Hortas. Non esqueceu nada. Medrara mellorando a vida coa radicalidade da súa arte da existencia.
non esqueceu nada. Cando levaba os ollos iluminados cunha ilusión sin límites, viu levantarse os odios asasinos e a violencia vingativa da guerra. Non esqueceu nada. Sentiu a morte e a loucura no seu sangue e tivo que agacharse para sobrevivir. Non esqueceu nada. Volveu á vida do amor e á súa arte da existencia. Non esqueceu nada. Construíu con amor a grande obra mestra da memoria amorosa de Galicia para Galicia e para máis alá de Galicia. Non esqueceu nada. Reuniu con amor os documentos da memoria dos agravios para defender todas as causas xustas. Non esqueceu nada. Ergueu con amor os monumentos da memoria das defensoras e dos defensores da liberdade para que non os esquezamos nunca. Non esqueceu nada nunca. Gracias, Isaac. Eu quixera que algunha persoa, algún home, algunha muller boa e xenerosa, intermediaria, pola concordia e polo diálogo, para que esa obra de Sargadelos non se perda, que se entendan, que Isaac vai ali e que se entendan, por favor, que se entendan. Gracias. O frío do lugar pode parecer enganoso, pero creo que hai razóns para que sexa frío este sitio, porque así o quixo a propia natureza, pero, en cambio, creo que a palabra que aquí hoxe ecoou é moi quente, é moi cálida, é moi amorosa, para recoller o adxetivo que empregou Carmen Blanco, e é así tamén como eu brevemente quero expresarme. Cando Fandiño me preguntou, esperando que dixera que non, se quería vir aquí a este acto, eu dixenlle que sí inmediatamente, ainda que sabía que podía haber algunha dificultade, porque, primeiro, como chairego, pois me gusta estar, cando é posible, nun acto no que non se honra a unha persona neste caso, sino que é unha persona que honra os chairegos. Tamén porque se desenvolve este acto neste lugar que para min é tan emblemático de Santo Alberte. Eu vin aquí hai moitos anos, cando era un neno, moitos nenos chairegos que prendíamos algo, moito ou pouco, na fala, mandábanos aquí pola romería do Santo Alberte para ver se podíamos enxergar mellor unhas palabras. Miña avoa tiña moita precaución de que non sabía que eu iba a vivir un pouco da palabra, pero por si fose tal, tiña moita precaución de mandarme aquí e aquí vin. Tardou moito en verse os proveitos do Santo Alberte, pero creo que ao final algo de abogoso foi este santo e axudoume a ganar a vida mellor coa propia palabra. De modo que o Santo Alberte que aquí nos acolle, algo lle debemos ou algo lle debo eu, esta é unha forma tamén de pagalo. Pero, sobre todo, a razón que me levou a estar aquí é porque se trataba de Isaac Díaz Pardo. Eu non podo decir que sexa tan Díaz Pardiano como Andrés Varela, porque non colaborei tan próxima, tan intensamente con Isaac no seu traballo diario, nas súas fábricas, nos seus empeños, pero sí que me honrou desde hai moitos anos coa súa amizade, co seu aprecio, e eu tratei de corresponderlle coa miña admiración persoal por unha obra e por unha vida felizmente moi cumprida, moi longa, e que foi, é e será un referente para os que o coñecemos e para as xeracións futuras que han de ver neste espello algúns gueiros polos que poder seguir na vida. Xa se dixo na laudatio e nas intervencións casi todo o que se pode decir de Isaac, ou algo do que se pode decir de Isaac, que queda moito por decir.
Como tampouco se trata de que o frío non se entale aquí, eu direi algunha cousa máis, en parte repetindo o que xa se dixo. Creo que non estamos aínda en disposición, ou polo menos non estou eu, de saber como no futuro veremos a Isaac, ou verán a Isaac os que vivan, pero estou medianamente certo que hai algúns aspectos da súa vida e da súa executoria que serán inconmovibles e que eles formarán pedras angulares no edificio da historia de Galicia. El foi un neno republicano, e cando digo un neno republicano, digo non só porque nacera nos tempos previos á República, pero que se socializou e que se formou na República, sino sobre todo porque gran parte do legado do que supuxo desde o punto de vista cultural e mesmo simbólico o réxime republicano, el tratou de mantelo vivo e transmitilo. Eses ollos que aparecen sempre nas súas pinturas, nos seus dibuxos, e mesmo nas súas caricaturas, que parecen ollos a veces dun neno sorprendido, outras veces parecen que son ollos que están aterrados ou que refliten un medo ante un acontecimento que non sabe, o espectador non sabe cual é, pero que se pode supoñer. En parte foi o que o propio Isaac viveu na República, sobre todo na guerra, e esta marca que herda da República, creo que nunha dirección e noutra, andivo en toda a súa vida, chega até hoxe, e creo que é un dos puntos que debe ser recollido del, porque esa herdanza republicana vincúlase coa memoria, vincúlase coa traxedia da guerra, vincúlase cunha desfeita familiar e vincúlase cunha vontade de superar todo eso. De non quedarse aí, senón de superar esa propia traxedia e poder transmitila ao futuro e poder, de algún modo, explicala. E por isto é esencial o seu testemunho, e foi esencial, e sigue sendo esencial, o seu empeño en recuperar a memoria e en facelo explícito a través de libros, a través de exposicións, a través da súa propia obra artística e visual, a través das obras que, como diría Castelao, el fixo pero que non asinou ou que se esqueceu de asinar. Hai persoas que asinan moitas obras que non fixeron. E hai outras poucas que se esquecen de asinar as que fixeron. E Isaac, neste punto, pois fixo máis do que ten asinado, e este é un mérito moi importante. De modo que un neno republicano que transmite aquela moral que se formou nun tempo breve, pero intenso, como foi a República. Hai un punto segundo que me gustaría subliñar, que é a súa capacidade para servir de pegamento das dúas Galicias que o 36 deixou extindidas e que tente que ver tamén con esta herdanza republicana. Xa se dixo aquí que estivo durante un tempo morando fora de Galicia, indo e vindo na Arxentina, e sobre todo que se produceu ese gran encontro xenial e fecundo que foi con Luis Seoane, xustamente na Arxentina, e que dai saíron moitos proxectos e moitas obras que hoxe mesmo aínda podemos ver, aínda que temamos pola súa continuidade. A guerra civil provocou que, e a derrota do 39, que España houvese centos de milleiros de exiliados combatentes, exiliados escritores, exiliados políticos, exiliados de todo estilo. Calcúlase que entre uns medio millón de persoas tiveron que abandonar España en 1939. Galicia non tivo un exilio tan numeroso, pero tivo un exilio moi valioso, restringido, pero moi valioso, radicado en moitos lugares, nomeadamente en Bos Aires. Estes exiliados, Rafael Dieste, Luis Seoane, Arturo Cuadrado, Lorenzo Varela, Núñez de Búa e tantos outros, pensaron desde o ano 45 para diante que tiñan que desfacer as maletas,
que xa non había un futuro inminente que lles permitise voltar, e que aquela situación na que estaban de ter que cada ano ir cambiando dunha casa para outra e estar sempre brindando o día de fin de ano, que o ano que ven estaremos xa na nosa Galicia e volveremos a España, terá caído Franco e xa nos reencontramos coa situación que tivemos que deixar. Despois do ano 45-46 comezou a toldarse un pouco ese ceo e, como dixo nunha ocasión Luis Seoane, tivemos que desfacer as maletas e instalarnos. Pero instaláronse non para quedarse ali e asimilarse no lugar de destino, senón, sobre todo, para facer unha grande obra de creación e de soñar un futuro para Galicia. Todo o que facían, fose unha edición dun libro, fose unha pintura, fose unha organización dun ciclo de conferencias, fose unhas xornadas patrióticas, fose escribir unha carta animando a alguén que estaba dentro, era pensando que algún día toda esa obra podía reverter en Galicia. Tiveron moitas dificultades para ser entendidos pola Galicia interior. Non é que fosen aillados ou que fosen descoñecidos. Hai múltiples exemplos e múltiples testemunhos desta familiaridade dos que aquí moraban e dos que moraban no exilio. Hai moitas cartas, había moitas anduriñas, unhas moi coñecidas, outras menos, que levaban e que traían noticias dunha beira e doutra do Atlántico. Pero houve unha persona se hai unha persona que encarnase no mellor dos sentidos esa unión entre o exilio e o interior, foi xustamente Isaac. Porque Isaac, por razóns que agora non veñen ao caso, e porque, ainda que un pouco non foi un exiliado, senón que foi unha persona que foi ao encontro do exilio, a partir dos anos 50 sirveu podemos decir, de anduriña especial desa vinculación do exilio co interior. O problema non está só, o valor, non está só en que el conectase con esta xente e se entendese con eles e soñase conxuntamente proxectos para Galicia ou que soñase conxuntamente con eles proxectos realizados no propio Buenos Aires, como a fábrica de Madalena da que aquí se mencionou, senón que gracias á súa herdanza republicana, a súa concepción da memoria como un elemento esencial na construción da identidade dunha comunidade política, Isaac loitou o indecible e seguiu loitando despois do 77, despois da construción da autonomía, por facer o máis patente posible, o máis visible que se puidese na Galicia de recuperación das liberdades despois da morte de Franco, que ese traballo, ese contributo do exilio tiña que ser recoñecido pola Galicia posfranquista, pola Galicia autonómica ou pola Galicia democrática. Non triunfou en todo o que el quixera, como non triunfaron algúns outros que o acompañaron nestas tareas, pero o feito de que non triunfase, de que se mantivese unha sorte de pequeno velo que non deixou ver con todo o seu esplendor toda esa forza do exilio, non lle quita ningún mérito a Isaac, senón que xustamente lle dá moito máis, porque é o mellor contributo que se puido ter feito para este reencontro das dúas Galicias, non a da Galicia emigrante, senón a da Galicia exiliada coa Galicia interior, e que por razóns que a veces son explicables en todas as dinámicas dos exilios e dos interiores, non fraguou, non tivo o temple necesario como para que se constituíse unha ferramenta moito máis potente con esas dúas forzas. Culpa de Isaac non foi, pero creo que debemos recoñecelo. O demais, hai moitas outras cousas que se poden decir de Isaac. Xa se dixo aquí que ten un componente de xenio xenial, non de xenio mal xenio, que no caso non entro. O seu médico dirá. Creo que lle fai regular caso.
según pudemos comprobar. Pero iso é patrimonio tamén dos xenios, non? Porque os xenios teñen dificultades para encontrarse co resto da humanidade, porque non está ao seu nivel, non? De modo que neste sentido eres un xenio, Isaac. Pero, aparte disso, houve algunhas obras prácticas que realmente nos fan sentir fachendosos de ser contemporáneos teus. É dicir, aparte destas ideas da República e do exilio e todo eso, todo o que fixeste non só personalmente, sino colectivamente, como un proxecto no que se integraron moitas outras persoas, na que tú esta ventaxa de estar, ou esta oportunidade de ter o apoio do exilio tamén de xente do interior, e que se concretou no proxecto, no Grupo Sargadelos, no Laboratorio de Formas, de Cíos do Castro, no Museo Carlos Maside, no Instituto Galego de Información, e todas estas empresas ou iniciativas, o Seminario de Estudos Galegos, todos que xa foron aquí evocados, creo que isto é unha obra persoal, pero tamén unha obra colectiva, e unha obra colectiva que a veces, polo menos nos últimos anos, temos fundados temores de que poida esvaírse ou poida ter moitas dificultades de permanencia. Hai algunhas, desde o punto de vista mercantil, do que non podemos tomar decisión aquí, pero si hai outras, como se acaba de evocar, que son aquelas que teñen que ver co propio valor cultural e valor simbólico para Galicia e de todo este patrimonio en forma de herdanza da República, herdanza do exilio e herdanza da súa propia familia, que sí que temos que loitar todo o posible porque se poida preservar e transmitir ás xeracións futuras, porque aquí non hai só un pequeno gran home, hai a expresión dunha Galicia do século XX que quixo ser moderna, que quixo ser coherente co mundo no que vivía, que quixo unir o que era a Galicia do exterior coa Galicia do interior e que quixo facer, sobre todo, digamos que arte con raíces, é dicir, expresar estéticamente da forma máis atractiva algo que ao propio tempo denote onde se é, onde se está e de onde procede e a quen se dirixe. Luís Seoane insistía moito naquela idea, incluso a veces facía algunha risa, ou facía algunhas bromas desto, cando fixo aquelas famosas 18 xerras ou xarras con figuras medievais. Escribille a un seu amigo arxentino e dicíalle, mira tú, que vou a divulgar historia de Galicia nos bazares. Pois sí, xustamente era eso, facer posible que unha gran cantidad de xente, dicir, de forma popular, se poida gozar estéticamente e ao propio tempo ter unha mensaxe. Ademais de moitos testemunhos orais, Alfonso pásame coa petición de que dé conta deles de algúns testemunhos que chegaron por escrito, como son o de Francisco López Barxias, director xeral de Promoción Cultural e Difusión da Cultura, da directora da Fundación Bautista Álvarez, Pilar García Negro, e xa máis a título individual do pintor Xulio Maside, do xornalista Ernesto Pombo, de Avelino Pousantelo, de Elena Villar e de Xulio Barcálcel.